Atraer aos amantes desta modalidade deportiva como é o senderismo, que gaña cada vez máis adeptos, será unha das principais apostas para este ano da Ría da Estrela xe o destino da Asociación de Desenvolvemento Ría de Muros Noia. Nun acto conducido polo xornalista Fernando Balmaseda, especialista en turismo, en no que participaron os alcaldes dos 5 municipios que integran a esta entidade, Muros, Outes, Noia, Lousame e Portodosón, presentouse o proxecto Camiñando pola Ría de Muros Noia. A iniciativa pretende dar a coñecer os principais recursos destas dúas comarcas, que destacan pola súa beleza paisaxística e medioambiental, que as converten ademais en espazos singulares. En toda a ría, que está chea de recursos naturais, de mar, de interior, de patrimonio paisaxístico, patrimonio medioambiental, patrimonio industrial, patrimonio etnográfico, en todos os concellos, pois facer unha aposta, e aparte porque a xente vai diante de nós, é dicir, percorre os nosos territorios por rutas. Nos en Portodosón temos 16 rutas, que máis ou menos cada unha vai entre 10 e 12 kilómetros, e temos en total pois, casi 180 kilómetros de ruta de senderismo. Noia caracterízase por aportar componente histórico a ese conxunto, caracterízase por ser unha vila que vende conmemorar o seu 850 aniversario. No caso de Muros, pois centramos o atractivo en tres eixos, digamos, un é o eixo natural, a ruta dos petroglifos, as rutas que recorren as vellas pedras escritas dos nosos antergos. Unha das rutas que nós queremos promocionar agora é unha ruta que podemos denominar a ruta dos carpinteiros cos pés mollados. Esta ruta o que nos permite é achegarnos ás dúcias de pequenas carpinterías de Ribeira que estaban situadas ao longo do litoral de Outes, dende o Freixo hasta Ponte Nafonso. Todo sen querer esquecer outra das súas apostas, como é a promoción do Camiño de Santiago, cunha ruta que percorre os 5 concellos, aproveitando tamén o tirón do Xacobeo 21. Na presentación, ademais dos alcaldes, tamén participaron representantes de clubs e asociacións locais que habitualmente organizan este tipo de actividades ao longo do ano. Tamén estivo presente o delegado da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro.